Que tal, señoras e señores? Son as 6:24 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos lo a voltas co prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto! Eu quervos, quervos moito, pero fatal. @voltas co prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, porque xa temos as dúas gañadoras do sorteo. Sí, dúas gañadoras que levan 2 lotes maravillosos de 4 queixos San Simón da Costa cada un. Así que, por favor, seguidnos porque igual hai algún que outro sorteo máis. Creo que chegou o momento de cociñar, así que para iso imos chamar aos nosos queridísimos Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Está frío. O mesmo me dixo Julio. Cala ti, telles verea. Se tras unha... En Rioxa case estamos no inverno. Mira, Na casa de Cañete xa non hai mantita no sofá. No, xa trae posta. Bueno, como estades? Ben? ben. Que tal a fin de semana? Ben. Traballastes, Traballamos, sí. Begoña traballou e Xulio tamén, non? Sí. Estamos xuntos o fin de semana tamén. Bueno, pois... The Weekend. The Weekend. Pois hoxe é luns de cociñar e ademais é un luns chuvioso. En Galicia non hai nada mellor que ver a voltas co prato a ver que nos trae Eulogio de Guimarães na estrada. A ver, no Eulogio de Guimarães, en a estrada, imos facer colliflor con bacalao. Limpiamos o colliflor, poñémola na pota, cocémola, para que estea medio cocida, botase o bacalao, sácase, escurrese ben, e despois faz unha allada de cebola e máis pimiento e allo, e pimiento dulce, e botase por arriba, e iso está tipo mal. A ver os cociñeiros que receta fan aparto o bacalao con colliflor. É un saludo a toda a xente que nos está vendo. Grande, Eulogio e a súa colliflor, como din na súa zona. Colliflor. Colliflor, din, en vez de coliflor. Sí, dixo o director que na súa zona tamén dicían colliflor. É que a directora é moi de imitar. De verdad, dixo Eulogio e di ela tamén. Home, claro. Ten que dicilo ela tamén. Claro, está chovendo na miña aldea. Na miña aldea tamén chove. Sí, así a todas horas. Bueno, capricho. É capricho. Ademais, ven xa o Nadal, aí está chegando o Nadal, xa sabemos polas luces da Bel Caballero, e polo tanto, xa non encendeu. Xa non encendeu. Veñen as datas da boa comida, das enchentas, da coliflor. A ver. Boa comida aí na todo ano, Sí, é verdad, pero as enchentas, bueno, tamén. Todo ano. A ver, Non hai máis que tú mirar de que te para ti. queixas? A ver, que ides facer, veña, Begoña? Estar de papatoria sempre. Begoña, Sí, que ides o facer? dormindo a siesta. Pois, eu vou facer... Vou te enseñar a facer unha hamburguesa de coliflor. Bueno, Vale. estou Por que? No, estou falando eu das comidas de Nadal, da enchenda e tal, e transmite unha hamburguesa de coliflor. E que lle pasa? A Que ver, lle pasa? Que che pasa? No, que che Ca miña pasou a ti pola hamburguesa? cabeza para pensar nunha hamburguesa de coliflor. A ver, para min, é un plato que vai a quedar moi ben. Non sei nin o que dixeches. Lle fixen en caso. Vai ser un plato que quede ben e vai gustar moito a xente. Sobre todo aos rapaces. Vale. Para que che coman a coliflor, eu creo Perfecto, que é unha tes razón, maneira ideal. Eso é verdade porque a coliflor ou che gusta moito ou non. Hai xente que ahora odia estou ou que ama. E Xulio Mato, Pois eu vou facer unha que che guste moito. vale. Xa verás, que vou a facer, vou sacar os arbolitos, xa sabes que cando vas cortando vai creando arbolitos. Sí. Vou a pasar por unha mezcla de mostaza e un par de erviñas e vou a asar. No forno. No forno, vai ir así, de cru pa asada. Atención, coliflor asada contra hamburguesa de E coliflor. vou a facer unha salsiña despois pa mollar esa coliflor asada. Algo máis? No, non me dá tempo. Pois, señoras, señores, cociñamos colliflor. No a voltas co prato, quedamos con Colliflor. Begoña Vázquez. Veña. Colliflor. Colliches flor. Veña, vamos alá. A ver, contame, Bego. Vamos allá. Pois Veña. mira, é moi sinxela de facer. O que vamos facer é unha masiña. Ajá. Vale. Que Neste caso vai leva... simular a carne da hamburguesa tradicional, non? Nunca poden simular unha coliflor. A forma. Sí, da pero carne. non... No, o sabor evidentemente carne. non, porque é unha coliflor. Pero Non me líes. a forma sí, non? Sí. Vale, perfecto. Fixade, Vamos. pedazo de coliflor. Mira que bonita está fresquiña. Mira, boa. como rompe. Está Oh, gusto collela hoxe. oh. Que maravilla. Boa. Ahora además están as hortas. Xa, todo chaval, teñen que estar as coles. hortas. Están Teñen que estar a as full. hortas de coliflores agora mesmo. A mí Mira. gustame moito, Ahora é moi fácil. Vamos a rallar así. E iso non rela moi pouco a pouco, muller. Ah, no. Que vai relar moi pouco. Joder, estás Depende do tiquismiquis rato hoxe, que Que máquina de relar, Unha reladora profesional. Begoña Vázquez. Mira. Precisas que relen a túa coliflor? Chama a Begoña Sí, Vázquez. tranquilamente. É así, Vale. Aparezco che nun plis. relas Madre mía, como a está. coliflor. Relo coliflor. Vale. E por vamos a engadir fariña de garbanzo, Ostras. garbanzo cocido xa en conserva, Ajá. que podemos, se nos sobra un porto cocido, podemos Estás poñer vendo, tamén. aí abaixo, a xente da casa. Ovos, Moi ben. 2 ovos. 2 ovos e vamos a engadir
Un pouquiño de cúrcuma que nos trouxeches tú. Oh, cúrcuma de Tailandia. De Tailandia. Atención, aromático de Tailandia, Do teu viaxe. Moi ben, moi ben. Cúrcuma, vas de botar, perfecto. Vamos a botar agora os 2 oviños. Vale. É moi que sinxela, guai, porque é moi sinxela de facer, Os ovos é para que compacte, non? Claro, Tamén. para que compacte. Vale, E tamén a vale. fariña agora. Que facemos, Fariña. botámoslle a fariña de garbanzo. Depois E máis botamos garbanzos aínda máis. aí o garbanzo xa Os cocidos. cocido. Vale, vale, vale. vale. Así. Está guai, mira, fixamos. Moi sinxela. E agora vamos a botar un pouquiño de allo en pó, que non quería cair, pero xa cai. Aí está. Un pouquiño de allo en pó. Un Os pouquiño de sal. Os garabanzos que estean cocidos en conserva dá igual, non Da é o igual, mesmo. sí. Home, se temos en casa dun cocido Claro. así, por mellor. Moitas veces Xulio Ahora, un utiliza en poquinho de conserva porque di pementa. que lle gusta moito. Pementa. Sí, a mí tamén me gusta moito, verdad? Pementa, e agora vamos a relar un pouquiño de queixo curado, neste caso, pois da túa zona. Vale. Me encanta Así. que leve queixo. Buah. E agora isto, vámoslo Buah. a machacar todo así cun tenedor. Sí, sí. E vamos facendo unha pastiña. Iso vai ser a pasta Así. que vai adentro da hamburguesa. O sea, Isto vai ser dentro do hamburguesa. pan, Isto vai ser- hamburguesa. isto- Hamburguesa en sí. sí vai ser isto. Vai ser a hamburguesa en sí. Está pensando na carne, non sale da Sí, carne. é que estaba pensando. Mira, así, os que son os como meniños, recende. para darlle os meniños, é unha maravilla. Agora, por final, vamos a botar a cúrcuma. Vale. Que esta vai che encantar a ti, porque a ti molache moito estes sabores. Sí, sí. Aí, un pouquiño de cúrcuma. Depois estes os aromáticos, ao gusto, vale? Bueno, os aromáticos, pois, ao gusto da xente. Por favor, chamade, non sei, que queremos saber se facedes hamburguesa de coliflor ou non. 664-483-419, chamade ao Voltas co Prato e recordade que todos os días do ano, hoxe tamén, todos os días do ano, 50 euros dunha vez e 50 doutra no A Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Mira como vai quedando Vamos xa. deixar aquí ca masa a Begoña, moi ben machacada, Begoña, a masa. Sí, dásme ben o tenedor. Vamos con Xulio, veña. A ver, o home de coliflor asada, don Xulio Home da Mar, coliflor asada, mira. contame. Eu teño xa os meus arbolitos sacados, vale? Ajá. Fuñe sacando o cañoto pouco a pouco, xa temos aquí. Que gracioso eres. Hai que sacalo pouco a pouco, O cañoto hai que sacalo, sí. Bueno, entón, un poquinho de sal, salpimentamos, vale? Vale. Simplemente salpimentas. Está, Máis. no, si está así, está cruda, Mira, Sí. ves? E a asada queda super rica, xa verás. Gustou unha forma de demostrar que está crúa. Claro, está cruda, tirando. non está cocida ni nada. Rebota, Vale, mira. vale. A outra fai chop. Bueno, mira, aquí vamos a botar ahora unha pouca mostaza, Ajá. porque o que queremos é que nos sirva de que nos faga como unha película alrededor da Dixeches coliflor. un pouco e botácheslle 3 colleres. 3 colleres para unha señora coliflor, Mi madriña. Mira, ves? Vamos lá empapando ben. Mira, a ver. Que nos a quede mostaza ben. tampouco é unha cousa que se coma moito aquí, non? No, pero é que nin ao forno. Nin Feita a ao forno. mostaza ao forno, claro. Entón, Vale. ahora, mira. Hai que probar cosas novas, para eso estámonos aquí. Senón, Sí, que, sí, senón, sí. que sería de nós? Facendo solo bistés. Oi, che deixache os dedos finos, Sí, pero por eso teño aquí auga. Cañotas. Sabes o que non deixo os dedos finos jamás? Mira, a eu non, última mira. vez debeu ser Mira que facendo limpiño ca está. plastilina no colegio, debeu ser a última vez. Sí, é cobarro. Cobarro. Sí, gustaba Bueno, moito. pues ahora, cuidado, vamos colocando. Mira que sinxelo, Sí, a verdade é que Bueno, sí. ainda non rematamos, pero que sinxelo é facer isto vai ir agora ao forno. Esa mostaza vai axudar a cociñarse, non? No, Entendo. vai axudar a que se pegue o que llevamos botar agora encima. Vai dar sabor, lóxicamente. Agora vamos botar encima un poquinho de tociño entrefebrado picadiño, un poquinho de perexil e un poquinho de aceite de oliva. Parecía unha receita pois para a xente que se quere cuidar moito, pero meteulle mostaza e No, tociño a mostaza non é para xente que non se coida, No, bueno, xa non. Claro, o que pasa é que ti relaciona a hamburguesa. Sí. Pero non ten que ver. É que empezou ca hamburguesa e xa Claro, fun ti. directo. Claro, no, pero Xa quedei aí. Mira, ahora vamos a botar aí un poquinho de tociño entrefebrado, Tamén, ben picadiño, Ai, me falta. que isto é para darlle un toque de proteína, non é para engordar, é Aí para darlle un está, toque de proteína. Vale. No, pero sí que a min a receita pareceme moi interesante. No, aparte que é unha maneira As dúas, diferente de comer coliflores, sobre todo como che digo moitas veces, ti que che gusta moito ver o fútbol na tele, isto falo, e despois valo embollando, é unha receita diferente. Mira, ahora, como se nos vai ir quedando pegada, isto fais enseguida. Isto, mira, a preparación que nos vai levar 5 minutos. Nada. E despois no forno, 50 minutos. A xente que non lle gusta a coliflor normal, nin o cheiro que dá, o cocela, si non eres divulgador, Sí. pois estou che facendo o traballo. No, estás divulgando ti, claro. Por eso, estou che facendo o Claro. traballo. Bueno, o que vou, a xente que non lle gusta, a mí non me gusta, por exemplo, o cheiro que deixa na cociña cando coce la coliflor. Xa. Pois desta Deixa un maneira, cheiro así un pouco ese cheiro xa desaparece. Bueno, pois creo que chegou o momento de que veña o noso convidado a ver que lle parecen estas dúas receitas a Eulogio de Guimarães na Estrada. Un aplauso por él.
Querido Eulogio, que tal, como estás? Moi ben. Estás ben? Sí. Así que vos chamadrelle Colliflor. Colliflor, gustoume moito o nome. Non sei como che gusta a ti a coliflor normalmente. Como che gusta máis? Cal é a túa receita? Esa con bacalao vai moi ben. Con bacallau. Pois ti pedías novidades e hoxe non temos con bacallau. É igual. Hai colliflor, non? Vamos ver o de Xulio Mato, veña, arrímate aí adiante. Moi boas, benvido. Bueno, mira, eu propóñoche unha coliflor asada. Ti tela cocida, a tua receita, eu propóñoche asada. Paseina por mostaza, como ves aí. Pasamos a mostaza, botei un poquinho de tociño entrefebrado e un poquinho de perexil. E salpimentáchela. É salpimentada, eso é. E agora vamos a botar un poquinho de aceite aí para que nos axude a que dore, pero moi pouquiño, porque senón cañotas di que non é unha receita sana, e sobre todo polo precio que ten o aceite tamén. Tamén. E porque non necesitamos tanto, É vale? que senón xa non ia ser nin sana nin barata. Claro, iba a ser frita. Vale. Vale, entón, e así, agora meteremosla no forno entre 45 e 50 minutos a 150 a 160 grados. 45, 50 minutos, 100... 150 a 160, dependendo do forno. Eulogio, que che parece a receita? Ímola perfecto, pinchando hasta ver que está cocida. Ben, Moi chula. sí. A ver se che gusta, que eu penso que che vai E gustar, a mostaza gustache. Ben. Vale, pero Eulogio. a ver se hoxe cae así, en vez de así. Elogio é un home de poucas palabras, pero é expresivo. Sí, además expresa Verdad? o que queres ti. Expresa xusto o que quero eu, moi ben. Bueno, pois vale meter no forno, non? Sí. E nós, mentras tanto, marchamos con... A ver, vale, vamos a meter no forno. Metémola, sí. Vámonos, ábrelle a porta do forno, Eulogio, veña. Pero vamos alá, está quente, como ves, pouco, eh? traballar eu Vamos todo. alá, e agora, como necesitaríamos uns 45 minutos, vamos a necesitar un poquinho de maxia. Moi ben, facemos maxia televisiva, marchamos con Begoña Vázquez. Veña, vente por aquí, Eulogio, a ver que nos conta ela. Ponte aquí. Hola, Eulogio, Veña. benvido. Igualmente. Boa tarde. Eu o que estou preparando é unha hamburguesa de coliflor. E aquí teño a masa que fixen, que foi relar a coliflor, un pouquiño de allo en pó, un pouquiño de queixo relado, 2 ovos, un pouquiño de fariña de garbanzo e garbanzos que usei de bote, que xa non quedan aquí, pero eran destes cocidos. Atención, Galicia, queremos ver a cara de Eulogio. Eulogio? No, porque claro, Que che vereu. parece? Que che parece a ver. hamburguesa de coliflor? Bueno. Depois voulle meter un pouquiño de bacon e un pouquiño de queixo de tetilla, e así xa. Perfecto. Xa Vamos nivela compensar, algo. vamos facer un bocadillo super rico. Xa verás que ben queda. Ben. Eso sí. Sí, poucas palabras, pero moi ben, sí, ben. A mellor gustalle despois, Tanto a pinta. Por que non? Por que non? Bueno, agora que vas facer ca masa? Entendo que terás que facer as Ahora, hamburguesas. non as fago, vou nas formar directamente aquí. Que diso? Si, esta masa ten que repousar un pouquiño, entón teño aquí Tela repousada, vale. Maxia Un poquinho de televisiva, maxia. atención. Claro. Ten que repousar a masa e canto un tempo? pouquiño, máis ou menos uns 15-20 minutos, veña moi ben E xa para que tes se aí, non? para que Repousada. collan todos os sabores, sí. Xa teño ahora aquí repousada. E agora estou aquí a darlle un pouquiño de calor, É para así. planchear, non? Un pouquiño de aceite. Sí. E vas metendo así, un pouquiño de masa. Así, e vámola formando aí. Queda super rico. Podelas facer máis gordiñas ou máis estiradas, depende como che gusten. Eulogio, como a queres ti? Mediana. Así mediana, Mediana. vale. Ao punto medio. Nin pequena nin grande. Nin pequena nin grande. Vale. Así. Bueno, temos coliflor no forno, asada, e coliflor en formato hamburguesa. Eulogio, vistas as dúas receitas, bótate un pouquiño para lá, vistas as dúas receitas, cal das dúas crees ti que che pode gustar máis? Non sei, esta está ben, aquela tamén está ben. Hai que probar, a ver, máis ou menos. Un tal sabor, non te parece? Que parece? A mí pareceme que sí, que tens razón. Bueno, pois voulle pedir a Eulogio que vaya á zona dos sufridores, despois chámote, vale? Vale. Un aplauso para Eulogio de Guimarães na estrada que está connosco. No avanzas co prato de Televisión de Galicia. A ver, imos a Negreira. Isolina, que tal? Boa tarde. Boa tarde. A ver, ti tes coliflor na casa ou non? Ahora mismo non. Non? Non, ahora mismo non. Pero vamos a ver, tan no tempo. Está, claro, espero para Nadal. A mí gustame Nadal. Vale. E das receitas que estamos facendo, que estás vendo aí ti en pantalla, mira, as hamburguesas e máis a coliflor asada, con cal quedas ti? De momento quedaríame casada. Casada. A de Gracias, Xulio, Isolina. A de Xulio, pero por qué? Porque Porque sí. encontro máis para o meu gusto. Non sei, a hamburguesa non... É que non sou moi preferente da hamburguesa.
Home, xa, pero carne non leva esa hamburguesa, eh? No, só sei que non. Só sei que non. Oiche, Isolina, moitísimas grazas por chamar, é un bico moi grande, vale? Vale. Veña, graciñas. Boas tardes a todos, Un bico. Adiós, un bico. Chao, taloiño, taloiño. Quero ver o que fai Xulio Mato, porque de momento vai en cabeza. Vai en cabeza, Xulio Mato, Bueno, en cabeza. Increíble, increíble. Vamos ver o que fai. Cabeza, pois mira, estou preparando xa a salsiña. Mira, aquí teño un cogombro que xa pelei, vale, que vou relar. Un cogombro. Pepino. Pero vaslle meter... Cogombro. Vaslle meter cogombro tamén a coliflor asada. No. Isolina, se revés. volves chamar, podes decir que non che gusta, Al revés, vou meter a coliflor na salsa co cogombro para mollar. Bueno, eu non. O noso convidado, para probar, eu recomendolle que o probe porque vai dar moito frescor, porque teño aquí un poquinho, preguntache ahora escoitas. Ahora escoito. Un pouco de cilantro picado, un poquinho de perexil, zume de limón, que teño aquí, yogur estilo griego. Salsa arriscada, receita arriscada, a ver que é o que lle pasa a Xulio Mato. Mentras tanto, contámoslle cousiñas a Galicia, porque o peculiar sabor da coliflor ten dividida a toda a humanidade. Ámala ou ódiala. Non hai punto medio, xa o sabedes. Aquí en Galicia ten bastantes fans, a verdade, e case sempre está presente nas nosas hortas de inverno. Cando asomen as súas flores brancas e compactas, xa estará para colleitar. E sí, convén estar atentos para que non perde esa cor branca que tanto nos gusta. Se podedes, botadelle a man a unha ben bonitiña e probade a cociñala pois cunha allada ou buscadelle unha parella máis especial, co bacallau, por exemplo. Xa o di o refrán, non ten rival nin pola noite boa nin polo Nadal. E se queredes algo diferente, podes probar as nosas receitas. Seguro que vos sorprenden. Estarán, como sempre, en donde? En @voltascoprato, que aí temos penduradas todas as receitas e as dúas gañadoras do noso sorteo. Así que revisade, porque ao mellor é unha de vos. Begoña! Mire, xa teño douradas. Como? A ver ese movimento. A ver ese movimento. No, Veña, no. como do combo. Vamos, Begoña. Non che participo nestas historias. Sí. Aquí estamos, a mão arriba, Begoña. A mão arriba. No. Vamos. No. Baila. Levanta a bandeira. Aí estamos. Levantamos as bandeiras porque hai unhas pedazos hamburguesas aquí, A ver. Veña. Ai, Cansaches todo, Vamos, Begoña. non, pero dame vergonza. Con todas as cousas que me di, dalle vergonza bailar, Con todo o que me di, que pintaza que ben Mira, cheira moi ben, teñense que cociñar. Primeiro que fixen é marcalas así un pouquiño máis fuerte e agora baixelle un pouquiño o lume. Vale, dinlle a volta e agora volve a estar un pouquiño máis fuerte. E despois volve para a baixar. dourarse por as dúas partes. Así queda Crujido, melosiña, claro, claro. Croca, sí, está crocante. Claro, non? e tense que cociñar tamén, recordamos que a coliflor estaba en crudo. Claro. Entonces, necesita que se cociñe. Se o poñemos moi forte, non se vai terminar de cociñar. Entón, ten que ir primeiro forte, Claro. lento, forte. Lento, forte, lento, forte. Vale. Aí está. Moi ben, moi ben. Ves que se van facendo? Ves? Home, Xa está. Está de lo vendo na casa, e tomade nota desta receita. Moi sinxelas. Porque ten un aspecto maravilloso, é o que decías ti, para Mira. cativada. Maravilla. Claro, depois os rapaces... Maravilla, maravilla. Que non me gusta a coliflor, sí que che gusta. Además, se che di Begoña así, farlle caso, Home, claro, non che vai Farlle gustar. Sí que che gusta. caso. Sí, sí. mira. Parecen de polo, un pouco, non? Sí, además, de feito, se che gusta tamén, pues, mezclarlle un poquinho de carne de polo. Se a tes cocida, mezclarlle un poquinho de carne de polo, un poquinho de carne de guiso. Xa está, En realidad simplemente. parece como tortillas francesas Moi así, sinxe- É moi sinxelo. Sí, sí. Mira. Bueno, Aí está. vemos a Begoña moi ben, Non sei como estará Xulio Mato. Si Bueno, ben, máis ou moi menos. ben. Espera, que Xulio ademais ten un punto de Isolina, Así que a ver, vamos Claro. con... Moi ben. Don Xulio Mato. Te pico la coliflor. Te pico la coliflor. No, xa teño picada. A ver, Xulio, contame. Yogur griego, receita Eu creo que, mira, aquí arriscada. teño un poquinho de zume de limón e a reladura do limón, vale? Vale. Entón, agora botámoslle o equivalente a 2 yogures gregos, vale? Uns 250 gramos de yogur grego. Pero, Eso quere decir que cada yogur trae 125 gramos. Sí, pero a pregunta é, a receita é de salsa ou é de coliflor? No, é a salsa para coliflor. Ah, bueno, digo, Vale. porque... Joder, ves moi tonto cando verdalá, Que eu aquí estou moi tranquilo. Bueno, mira, vamos É que me relar. encanta Begoña, ti. Vamos relar, xo sei, encantache todo o que non sei eu. Xa, correcto, Pero correcto. aburrido. Mira, ahora relámoslle o cogombro, como dixemos. Que guai. Que boa pinta. Por certo, o Claro. coliflor continúa no forno, Témola no Sí, forno. sí, sigue aí. Dixetes que tiña que botar un cachiño. Eso é, xa fixemos un poquinho de maxia, que xa está un poquinho máis adiantada, pero... Pero porque, hombre, si aí estades vendo na casa.
Estaba de la vendo Vale, toma, xunto co ombreiro de Xulio Mato. Aí imos coa pregunta de concurso. Con que unta Xulio a súa coliflor? Con que untou? mostaza. Con Con que? mostaza. Ainda que parece mentira, eh? Con mostaza. Con mostaza. 664 Bueno, pues mira, 483 419 te va a quedar moi boa, con prato. 50 euros en xogo. Queres dicilo ti? O que? Perdón, é que tampouco te estaba escoitando, está aquí liado. Con que unta Xulio a súa coliflor? Con mostaza. Xa está, chamade, 50 euros en xogo. Menos mal, imagínate que estaba falando a señora e lle daba a resposta. Tamén Bueno, ten razón. zume de limón, os 250 gramos de yogur, De yogur un poquinho de grego. reladura de limón e a reladura do Do cogombro, cogombro. que mira como arrecende xa. Vale? Ostras, super distinto o yogur, o que é o yogur só. Normalmente xa Claro, xa cambiou, a recende vale. distinto. Entón aquí, mira, ahora vamos a botar aquí 2 dentes de allo moi Como? picadiños. Allo con yogur. 2 dentes de allo moi picadiños, sí. Un pouquiño de cilantro picadito e un pouquiño de perexil. O cilantro podemos substituir por menta, pero xe non había no supermercado, Xulio, vale? A Xulio. menta valle moi ben aí. Xulio, Dime, dime. ti estás seguro de que lle queres meter todo iso ao prato que vai probar No. Eulogio de Guimarães? Mira, estou seguro que xa yo metí. E aquí agora vamos a botar un pouquiño de aceite de oliva. É unha salsiña salgada, Sí. Diferente, podemos Diferente. decir. Escoita, cañotas, diferente. diferente tamén é ti. Galicia quérete. Vale? Vamos con Begoña, por favor, veña, arrancamos con Begoña Márquez. É que... Begoña. Voulle mandar aí cunha mayonesa. Oh, ten, atención porque ten o touciño entrefebrado. E un pouquiño, e os sí. pans por riba, xa, collendo Collendo, claro, sustancia. Collendo sabor. E ahora hai que un pouco de Mira, aceite. Mira isto, Galicia. Touciño Mira. entrefebrado e por riba Un pouquiño de pan. o pan. Pa que? Pa que o pan xa sepa. Xa sepa, claro. Pa que o pan xa Ten que estea coller aí. sabor. Este é un truco moi bo de Mas Begoña, moi importante. Moi importante, moi ben, moi Saboretti. ben. Mira, moi ben. A ver, levanta un aí para que se vexe. Mira, Mira. aí vai. Ves. Isto xa ten sabor, xa ten sustancia, Galicia. Mira, aténdeme, que xa sei que estar derreténdote por o pan con touciño entrefebrado. Pero vamos a facer unha mayonesa. Vale. Vou facer unha mayonesa. Ten un ovo, 200 de aceite de xirasol, un pouquiño de mostaza, e o que vamos a usar é un chisquiño de mel. Bueno, vamos xa a estamos acompañar. cos inventos. Non hai invento ningún que lle queda genial o mel a Xa coliflor. estamos cos inventos. Chan. Ai, Begoña, Xa verás que rico vai quedar. Unha mayonesa con mel. Un pouquiño de mel e un pouquiño de mostaza. Salvou o que lle garbanzo queda moi coa ben. panceta, Sí, Un sí. pouquiño de sal. Aí. Mira que sinxela, É que é unha cousa que nunca, sempre me deixa loquísimo, que é que a mayonesa faise super rápido. Super rápido. Tes un huevo e un pouco de aceite e un pouco de sal, xa ter mayonesa. Así. Tes un pouco de aceite, un pouco de sal, xa tes mayonesa. Mayonesa. Tedes as cantidades, por certo, é a xente da casa aí debaixo. A ver, e bótalle leituga tamén. Sí, home, claro. Home, Un pouquiño de leituga. pedazo hamburguesa, vai ser esta. Tomate. E agora, mira, o que vamos facer é o seguinte. Vamos poñer outra vez isto aquí. Vale? Vamos lle poñer o touciño así por Hola, encima. para que tamén colle sustancia. Para que colle un ¿no? pouco de sustancia, Claro. sí. E despois vamos lle botar tamén o queixo. Vale. Aí vai. Que maravilla isto de Begoña, Un pouquiño de queixo para que colla... para que se funda un pouquiño así. Sí. E listo. Estáme gustando Xa esta temos. receita, Home, Estáme gustando esta todo receita. que a papar. Vamos a repartir cartos. A ver, Xulio. Vide con Xulio. Aquí. Xulio que parece que vai en cabeza, pero non sei eu. Eu a cabeza logo a perdo. Sí, é así. Aitana de Carballo, que tal? Boa tarde. Ah, non, Francisca de Lourenzá, perdón, Francisca. Nin a vila, nin o nome. Francisca de Lourenzá, non? Hola, buenas tardes. Hola, boas tardes, como estás? Madre mía. Sí, Que digo que como estás? ven. Ben. Gracias por el programa. Moitas Gracias gracias, a ti. Francisca, a ti por vernos todas as tardes. Moitísimas grazas. Veña, imos coa pregunta dos 50 euros. Con que unta Xulio a súa coliflor? Con crema de yogur. Con Vou- crema de yogur. No, vouche dar outra oportunidade. Fanos gregos. Ah, no, crema de No, yogur, no. no, nada. Perdón. Empeza por mos, empeza Cando por meteu no mos. forno, empeza por mos. Ah, con mostaza. Vale. Xa me confundí eu, que estrés, Claro, é que non era fácil. Ai, perdón. Francisca, levas 50 euros, moitísimas grazas, un bico grande. Gracias para todos vosotros. Un Gracias, hasta abrazo. loguiño. Chao.
que me confundía, como dixo ela, yogur grego, xa, xa pois, quedei xa eu. chegas a liar, daríos 50 euros ti. Marcho, co público Dixe da como a Voltas Recende. Coprato. Sí, a Recende moi ben, sabes a que Recende? Sí, a panceta. A Vitoria. Vamos alá, veña, vamos co público da Voltas Coprato. Un aplauso, ahora. Eulogio. Eulogio está aquí. Eulogio, tenche que facer unha pregunta. Usted dirá. A ti, a salsa esa tan arriscada de Xulio Mato, que leva limón, que leva yogur grego natural, así agrio, leva allo, digan unha señora, que che parece? Bueno, hai que probarlo, pero bueno. Pode ser algo fuerte, non? Que dices? E depende do gusto que teñas ti. Ti eres clásico de toda a vida, ou non? Sí, Na co- sí. Bueno, hai que innovar algo, pero Sí, pero sin pasarse sin tampouco. pasar moito, non? Ao mellor está no... É o forno de Xulio. Teño que marchar. Bueno. Nun minuto chámote, vale? Que non se queime. Que non se queime. Un aplauso que está con nós con a Voltas Coprato. Vamos para lá. Esto... Que queres que che Atención, diga? Que queres que che diga? Xulio, vamos a abrir o forno. Vamos a abrir o forno. Vamos alá. Veña. Vamos a ver. 3, 2, 1... ¡Cha, cha! Bueno, qué maravilla. Mira qué qué maravilla. bonitas. Quieto ahí. Qué Pondimos. maravilla, Pa aí É adiante. que o trapo é moi delgadiño. Vale, pues Entón, entonces ponte aí. Imos para aquí. Qué maravilla, Mira, e agora, como ves, xa está asadita, que mira, Sí, sí. mira. Oe, e quedou cun amarelo precioso. Claro, e agora o que facemos é un pouquiño de aceite, como lle botamos antes moi pouquiño, ahora podemos permitir o lujo de botar outro para Sí, darlle sí. simplemente un pouquiño de brillo, ves? Douradísimo. E quedou como- moi e que chula, tal a moi bonita. Recende? Moi bonita, Moi ben. E despois isto imos mollar Oh. no allo ese con yogur que diste, eso é unha Que vai fantasía. estar bo. Isto, xa verás, xa verás. Vale. Talle preparando xa o prato ao noso Isto convidado é Eulogio unha Miguel. coliflor que non comiche unha igual. Pode ser. Seguramente, seguramente. Oye, pedazo prato. Vamos a dar un grandísimo aplauso a don Xulio Mato. Vamos con Begoña Vázquez, a ver que é o que ten ela aí. Unha maravilla, seguro, non? Nesa hamburguesa. E aquí estamos. Xa está así, mira. Buah. Fundidiño, Buah. quentiña. E agora que vamos facer, botarlle un pouquiño desa maionesa que fixemos. Buah. Así, Ai, mi madriña Begoña. Que un espectáculo. pouquiño. E agora Que espectáculo. tapámola. Que espectáculo. Y listo. Oye, hamburguesa de coliflor con mayonesa con mel de Begoña Vázquez. Un aplauso para ela. Bueno, Lista. chegou o momento de que Eulogio de Guimarães na Estrada se levante e veña a probar. Un aplauso para Eulogio. Como está isto? Ven por aquí, Eulogio. Está arroxo. Ven por aquí, está que recibido. queima isto, está que queima. Dios, nos vamos a poñer. Ponte aquí. Sí, sí. Mira, pai, a falta de unha fixoche tres. Por si acaso. Pois cando queires, don Eulogio, podes empezar a probar as dúas elaboracións, vale? Os dous pratos. Imos coa pregunta de concurso. Que ingrediente doce usa Begoña na súa salsa? Mel. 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 Mel, ali. Sí, ahora xa me din conta. 664-4834, un 9, chamade 50 euros en xogo. E eu teño que dicir que os dous pratos teñen unha pinta exquisita, Teñen un aspecto maravilloso os dous pratos, pero a ver que lle parece a Eulogio que está probando. Mentras tanto, imos repartir cartiños. Imos a Carballo. Aitana, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, chicos. Como estás? Moi ben. Chove moito en Carballo? Chove, chega de ben. Va, chega, non chega. Veña, por 50 euriños, que ingrediente doce utiliza Begoña na súa salsa? O mel. Moi ben. 50 euros que van para Carballo, para Aitana. Moitas gracias. Nada, de nada. Un bico enormísimo, vale? Igualmente. Veña, anota as ideas, Acórdate de anotar as ideas para facelas na casa. Sí. Chao, talaguiño. Chao. Chao. Ai, pois chegou o momento de verdade, rapaces. Estades listos? Dade mamao. Estas santas maus que tantas alegrías polas tardes nos dan na televisión de Galicia. Señoras e señores, eu teño o privilexio de poder tocalas. Bueno. Imos alá. Eulogio de Guimarães na Estrada, despois de probar os dous pratos, quen gaña o a voltas co prato do día de Están os hoxe? dous buenísimos, Home, xa que están dúas boas, xa o sei eu. Moi bueno, moi bueno. Pero bueno, Pero- hai que decidir iso por unha. Claro. Begoña, vai tocar hoxe. Begoña vai tocar hoxe! Coa súa hamburguesa! Aí está a victoria de Begoña!
Que auténtica maravilla dos pratos. Eulogio, pasáchelo ben. Moi ben. Encantadísimo de que estiveras connosco. Un auténtico placer. Podes quedar aquí, queda aquí. Non podes comer outro cacho. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Lembren que mañá hai máis receitas aquí. En donde? No voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao. Hasta mañá.